María, é tempo de Nadal. E no tempo de Nadal temos que falar... Pois unha desas personaxes de Nadal, non? Que neste caso, pois, o apalpador. Temos un libriño que se titula O castiñeiro do apalpador, de como un carboareiro se virou meigo do Nadal. O autor é Ignacio e trae ilustracións de Nuria Díaz. Normalmente nesta sección presentamos novidades. Tenho que aclarar que esta non é unha novidade, xa ten un tempo, pero pareceu-nos moi apropiado pola data, verdad? Pola data, aparte que sempre hai nenos que non o coñecen. E ademais este, en concreto, ten unha cousa máis de especial. Digo, nenos e maiores, Que non é un conto uso, sino que é unha obriña de teatro, pequena, pero unha obriña de teatro. E nesta obriña de teatro, pois, fala en primeira persoa, o apalpador. Entonces comeza dicindo, a min coñécese agora como apalpador, pero eu sempre fun o carboeiro, por ser fillo, neto, bisneto e tataraneto de carboeiros. Nacín entre carbón, na Serra do Courel. E a partir dai, entran en escena outras personaxes, de entrada non son nada boas, é dicir, entra a morte, entra unha cabeira, entra... Pero bueno, todo iso vai ir facendo, vai texendo unha historia arredor de por que o carboeiro se convertiu en apalpador e por que lle palpa as barrigas aos nenos. E por que visita os nenos. E hai unha cousa que, sabes, que normalmente nunca desvelamos o final, pero eu creo que neste caso podemos ler as dúas últimas líneas porque son bonitas e tampouco descubren efectivamente a historia, non? Mira, advirto-vos que as castañas do Nadal saben ben e parten mal, e desexo-vos que cheos, que delgados, que vivades moitos anos. Ajá, con castañas e sin elas, pois... Non desvelámolo o final, pero ten un final bonito. Pero claro, para aquelas persoas que non... Bueno, que coñecen tamén o apalpador, esta obriña pequena, pero moi xeitosa, pode servir para estas datas. E mira, ademais, tamén é un xogo cos nenos, que cada un se aprenda... Sí, cada unha fai unha personaxe. Unha personaxe e poden interpretar no día de Nadal esta pequena obriña que é de Ignacio... Ignacio, con ilustracións de Nuria Díaz. Pois xa saben. Agasallo, non agasallo, pero un libriño moi xetoso.